Cociñar é contar quen és e de onde ves. E eu cociño Galicia. Son palabras dunha chef comprometida que hoxe visita o Quen anda aí. Lucía Freitas, que volve a estar de actualidade, que hoxe nos visita no Quen anda aí e que di cousas tan fermosas como esa acabamos de escoitar, que ti cociñas Galicia. Lucía, boa tarde. Moi boas tardes. Parabéns, o primeiro. Gracias. E que significa exactamente para ti esa frase? Eu cociño Galicia. Para min, cociñar Galicia é cociñar o meu territorio, vivir nun ecosistema que fai posible a miña cociña, non? Os pratos xurden do día a día, xurden das mulleres coas que traballo, da cultura galega tamén, non? Este ano, por exemplo, teño un plato dedicado a Castelao, outro a Rosalía. É parte da miña maneira de ver a gastronomía como parte da cultura, non? E a xente, cando venga a comer ao meu restaurante, é Galiza, non? En todos os seus eidos. Teño as mesas mesmos que están feitas con madeiras de bateas da Illa da Arousa. Temos tamén unhas cesterías fermosísimas que Julia de la Cal fixo tamén no Lab, que é unha especie de cocreación con artistas e artesás, máis que artistas da terra, da contorna. Os pratos, a baixela, todas son artesanas. Todo recolle, non? Ese espírito dentro do propio prato, atra todos os elementos que entran en xogo nesa experiencia gastronómica que é visitar o teu local. Falar do teu traballo, polo que nos contas, é falar de cultura, falar de patrimonio, de territorio, de tradición, pero sempre traída ao noso tempo, porque precisamente, se por algo te caracterizas, é por aunar esa tradición con innovación tamén. Sí, de feito, penso que a cociña galega tradicional pasou por o meu software mental, que eu sempre digo, non? E traio ao noso tempo. É un xeito de algo como unha empanada líquida, non? Que non deixa de ser un xeito máis divertido de ter unha empanada que da cociña tradicional nun gastronómico, pois fai xa 20 anos, 10 anos que leva comigo, non? Entón, esa maneira de sentir e de recuperando os falar. nosos sabores, con esa esencia, pero con novas presentacións. Bueno, dende logo, unha combinación gañadora esta de tradición e innovación, porque che levou gañar ao longo da túa carreira numerosos recoñecementos importantísimos. O último deles, hai apenas uns días, ese terceiro sol da guía Repsol para a Tafona. Non sei como recibiche este recoñecemento, que ao final é un agarimo para ti e para todo o equipo, non? Para todo o equipo. De feito, para nós foi unha sorpresa, porque 3 sois Repsol, son 50 restaurantes en todo España que o teñen. Son restaurantes que teñen un nivel moi alto, están montados con todo luxo, non? E nós non deixamos de ser un pequecho restaurante de 5 mesiñas nunha ruela, non? Pero que en está Compostela. colocado na elite gastronómica do país, dende logo. Falamos dun palmarés espectacular, dende logo, ese novo recoñecemento para a Tafona. Estamos seguros que nun futuro veñen moitos máis para esta cociña tan especial. É o momento no que Lucía Freitas recolleu o terceiro sol da guía Repsol. Lucía Freitas ha construído un universo propio en Atafona. E xunto a ela, nese día tan importante, Merce, a muller que frega os pratos e que, segundo di, merecía tanto como a ela estar aí. Un pequeno gran xesto que dá conta de como é. Ese acaba de ser o último, que non o derradeiro recoñecemento á súa traxectoria. Atrás quedan anos e anos de traballo entre pratos e fogóns. O seu nome está construído en base ao respecto pola contorna e a identidade galega. A súa cociña fala de mar, de horta e de memoria. Estamos afeitos a vela así, traballando con cariño na súa Tafona, pero tantas horas hai aquí como na busca do mellor produto. Na horta, a súa propia, un lugar de recreo e experimentación. Ou no mercado, cos mellores provedores, os de sempre, os de aquí, os que, como a ela, saben que o noso é sinónimo de calidade. Lucía Freitas, a muller que pasou dun menú de 12 euros á estrella Michelin. De non ter clientes e levar os seus pais ao restaurante a ter meses de lista de espera. E agora, que estará por vir? Que estará por vir porque parece que a tua carreira non ten teito
Falábamos nese vídeo da importancia de algúns elementos que teñen sempre unha presenza moi característica no teu facer. Un deles é o mercado, en concreto o mercado de abastos de Santiago de Compostela, que marcou a túa vida e a túa carreira fundamentalmente. Pois sí, a miña vida, porque dende nena iba con meu pai sempre os sábados ao mercado, e a miña carreira porque é o corazón dos meus restaurantes. Todos están escasamente a escasos metros do mercado, unha ruela. O que se interpón é a miña despensa, é a miña neveira, é a maneira que entendo a cociña, non? E tamén o chute de enerxía diaria de ir a falar coas miñas praceiras, coas miñas paisanas. E toda a vida que acontece, non? Arredor das prazas. 16, 17 anos xa fai que vou cada día, non? Bueno, falabas desa Lucía nena que ia ao mercado de abastos de Santiago de Compostela. O certo é que o comezo da túa carreira empezache moi noviña, formándote fora de Galicia, pero con moitísima determinación. Ti tiñas clarísimo, Lucía, que ti querías dedicarte a isto. Pois mira, eu de nena tiña... O meu hobby era cociñar. De adolescente foi un adolescente non moi boa nos estudios, pero parece mentira, pero tivo que vir unha persoa de fora para decirme, oye, ti por que non estudas cociña, se realmente é a túa paixón? Entón foi cando decidín, con 19 anos, marchar ao País Vasco, a Bilbao, e ali comecei os meus estudios de cociña, logo tamén marchei a Cataluña, a Barcelona, para estudiar pastelería, e logo un periplo por restaurantes con moitas estrelas, moi recoñecidos, e un aprendizaxe enorme, non? Sobre todo para volver con 27 anos a Santiago e animarme a abrir o meu restaurante. Sí que tiña claro, unha vez que me puxen a estudar, que eu quería ser boa en cociña, ser boa no mundo doce, quería ter algo propio. Así foi, por eso me formei e logo fui decidindo eu en que restaurantes quería continuar esa formación traballando, non? Despois de ese percorrido de experiencia de formación, volves a Galicia para abrir ese teu negocio que apenas abre as portas e empeza xa a recibir recoñecementos cada vez máis importantes. De feito, se nos quedamos un pouco co titular, digamos, coa versión curta da túa traxectoria, claro, chama a atención, non? Dicían no vídeo, de servir menús de 12 euros a ganar estrela Michelin. Bueno, pero tamén me gustaría poñer en valor que detrás disto tamén hai unha historia chea de dificultades para conciliar, de problemas económicos en algúns momentos, mesmo algunha enfermidade que che obriga a reaxustar as túas prioridades nalgúnha situación. Pois sí, como che decía, eu sempre digo que abrín con 27 anos, con moi poucos cartos e moitísimas inseguridades. Con eses papás que ían de clientela, non? A apoiarte. De clientela, e ás veces viñan a botarme unha man a fregar, porque claro, eu tardei en ter a merce moitísimos anos, non? Entón eu prácticamente vivía ali. O titular do menú do día, a estrela Michelin, foi moi sonado, pero hai moito máis ali. Malo, hai un traballo de anos e anos cun menú do día que eu sempre... A idea de abrir o meu restaurante era democratizar a alta cociña. Logo daste conta que é bonito, pero é moi pouco realizable, non? Eu estive moitísimos anos traballando con eses menús, era unha maneira de... Cabíabase os cartos de man, non podías mellorar, non podías contratar persoal, non podría... Non había unha marxe para seguir medrando, non? En todos eses aspectos que ti buscabas. E logo tiven a sorte de ter o meu fillo Mauro. Eso coincidiu tamén con que eu, cando abrín nun primeiro momento, tiña un socio que cociñaba comigo. Nese momento, el saliu da sociedade, quedei sola. Son familia monomarental, ademais, monoparental. Co que a conciliación aínda é moito máis complicada. Non existiu para min, durante os 2 primeiros anos de vida do meu fillo non existiu. Eu sempre digo que non foi por gusto, eu tiña que levantar un restaurante que estaba, pois imagínate, ou quedarse o meu socio, pois tiña un restaurante cheo de deudas, non? E xusto acababa de gañar, quedar segunda en cociñeira do ano, a nivel español. Entón, bueno, pois eu seguín facendo o que mellor se me dá, que é guisar, cociñar, e a sorte é que cando tes unha paixón que é o teu traballo, non traballas, non? Claro. Entón estás na cociña e estás... Eso é o verdadeiro éxito, non? A dedicarse a algo tan vocacional, e despois entendo que tamén pois ter recoñecementos tan importantes para ti, para o teu equipo, como estes que estás a recibir ben merecidos, que entendemos que cada un deles é un pequeño empurrón. Un aplauso fortísimo para Lucía. Moitísimas grazas por acompañarnos, moitísimos éxitos, que seguro que volvemos a vernos moi pronto por todos eles, e a seguir innovando e a seguir triunfando e levando o nome de Galicia polo mundo adiante, que ademais xa o estás facendo. Moitísimas grazas, Lucía.
Agora imos facer un pequeno descansiño, pero vayan vostendes entrando en caloriño, que esta tarde bailamos no Quen anda aí e empezamos, atención, cunha auténtica campioa mundial. Déanme 30 segundos para prepararlo tolo e volvemos.